Entonces nos castigaban si nós facíamos calquera trastada. Cara á parede non nos deixaban ver a película. Nos metían cara á parede e non deixaban ver a película. Entonces, claro, ti virabas un poquinho para ver se mirabas algo, xa che viña o consejero que lle chamaba, con un monojo de chaves, e punxa che daba con ela na cabeza. A apañar. Despois, outra vez viña con a regla, e decíanos así, porque a regla numerada desas, sabes? Por un lado máis gordo e outro por un lado máis delgado. Entón, xa te decía, que quieres mejor, petróleo ou gasolina? ¿No? Petróleo era na parte gorda e a gasolina na parte delgada. Entón, non dicían, no, petróleo mejor, por si acaso. Mandábanos nas clases, puñíanos todos juntos, facíamos por detrás dos pupitres, non? Pois falando do colegio, puñíanos todos alrededor dos pupitres. Entón, o que iba acertando as preguntas que o profesor che facía, non? Iba adiantando puestos. E o que non sabía iba atrasando, non? Entón, eu era un dos que daba sempre atrás, claro, porque non me gustaba estudiar. Entón, o primeiro que daba, tiña que darlle pau aos 10 últimos, unha regla, pegarlle. E un día tuve unha casualidade, tuve unha suerte que quedei de primeiro, e non apañou o mestre por suerte, senón apañaban todos.